aquí en Parada había unha tradición. Os nenos tiñan medo, sería porque os pais tamén lle decían así cousas, e tiñan moito medo, e entonces pasábanos por baixo do Santomé para que lle pasara, e tamén lle chamaban anganido, o anganido ou o sombro, que non sei se é a mesma cousa. E despois de pasalos por baixo do Santomé iban a unha fonte que lle chaman a fonte do Piollo, e eu ia a miña mamá, e ali lavábanos ben lavados todos, e despois esa roupa queimábana e poñíanos cunha roupa limpia. Eu iso era o que lle oía a mamá aos máis maiores.